Despois de 17 días de navegación, os sete veleiros que participaron na travesía náutica xacobea dende a costa andaluza chegaban este mediodía ás instalacións do Real Club Náutico de Portosín. Con anterioridade xa realizaran diversas escalas noutros portos galegos, como é o caso de Baiona, Portonovo ou Ribeira. No Náutico Sonense foron recibidos pola conselleira do Mar, Rosa Quintana, a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, e pola presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, entre outras autoridades. A titular de Mar agradeceulles a súa participación na experiencia e animounos a converterse en embaixadores do Camiño de Santiago por mar en todo o mundo, difundindo así todos os atractivos que ofrece a costa galega. Yo, cuando los fui a recibir en Bayona, les decía que nuestro autor Manuel María decía siempre que Galicia es tierra, Galicia es mar y Galicia también son sentimientos, ¿no? Y yo espero que estos días de navegación, en este fin de semana, hayan podido aprender de esos sentimientos que tenemos en Galicia y les invitaré a todos los que han hecho este año el camino a que actúen como embajadores del Xacobeo de Galicia y que más gente los pueda seguir, se puedan animar y puedan hacer esa ruta fantástica. Porque a todos les digo que si Galicia es magnífica vista desde la costa, vista desde el mar es impresionante, con lo cual yo creo que es algo que nadie se puede perder. Encabezando a comitiva andaluza atopábase o director comercial de Puertos de Andalucía, Rafael Montero, que destacou a importancia desta travesía marítima, que agarda vaia cobrando maior protagonismo nos próximos anos. Y la verdad que para nosotros ha sido un reto, y un reto que lógicamente no termina hoy, sino que comienza de cara al año 23, ¿no? Por lo tanto, para nosotros es un orgullo poder estar aquí en Galicia, poder compartir con la consejera, con la presidenta, con el alcalde, en fin, con todo lo que nos habéis recibido aquí en Galicia. Y lo que os puedo decir que, bueno, pues que estamos muy entusiasmados, muy contentos y que el año que viene, lógicamente, vamos a seguir, ¿eh?, salvo que la consejera diga lo contrario, vamos a seguir para que esta travesía náutica que ha salido desde Andalucía pues se consolide mucho más de lo que ya está consolidado, ¿no? Despois da recepción oficial nas instalacións do Náutico e un xantar de confraternidade, no que non faltou a sardiña, un dos emblemas da nosa gastronomía, a comitiva emprendía viaxe cara a Santiago, coa intención de completar xa a pé a última etapa do camiño, ata a Praza do Obradoiro, para alí recoller a Compostela.